Na tempada de verán non é nada raro ver unha praia de Sanxenxo con centos de persoas, pero nesta ocasión os protagonistas non se deron cita no areal da Panadeira para gozar dunha tarde de praia, senón para participar nun evento único que só se celebra na vila, o Campeonato Mundial de Colchonetas de Sanxenxo. Un día estábamos aí na playa dicindo, mira, viendo unhas regatas, e dicía, bueno, a que non hai narices a facer igual unhas colchonetas? Oh, como que non? Ras. O día seguinte, montamos, éramos 13, 14 personas a primeira vez, e nada, o seguinte xa fomos a 20 e pico, 20 e pico, a bola foi crecendo hasta chegar agora. O campeonato celébrase na praia da Panadeira, pero nel participan nadadores de todo o mundo. Aparte de ser o único en principio, é mundial porque realmente veu xente de todas partes. Xa estaban aquí, pero chegaron a vir australianos, o sea que por eso digo que é mundial, mundial. Os nadadores participaron en tres categorías, infantil, xuvenil e senior. Para competir, os nadadores utilizaron as súas colchonetas, pero tamén disfraces e moito sentido de humor. Campeón do mundo de colchonetas, ¿qué tal? Muy bien, un poco cansado, pero muy contento. Sí, ¿qué tal la experiencia? Muy bien, ha sido duro, pero ha sido una competición sana. Estaba reventado cando pasei a boia, e non podía máis, pensaba que me iba a ganar a segunda e pois le di a tope e gané. Pues llevamos una hora con que una no se, pintura que es tóxica. Que no se esparce, nos ha costado mucho, la verdad. Pero bueno. Venimos a pasarlo bien, así que da igual, eso es lo de menos. Que ademais íbamos cos nervios de "ai, rápido, rápido, rema", dalle cos todo, foi moi difícil. No, por lo menos no nos queda último. Ah, bueno. No hemos ganado, lo empezamos a preparar todo ayer porque nuestras hermanas van a competir ahora y dijimos, ¿por qué no? Y entonces compramos la colchoneta y todo un desastre, pero lo hemos pasado muy bien. Terceiro, meu irmán segundo. Dios, sí señor. Última edición do 2019, segundo e terceiro tamén. Tamén. Tamén, a saga continúa. Somos dos locais porque non sempre viñamos aquí a esta praia facendo valer esto, non? O Mundial de Colchonetas de Sanxenxo non deixa de crecer cada ano. Ademais do aumento dos participantes, cada vez son máis as persoas que se achegan á praia da Panadeira para gozar vendo o espectáculo.